Vale, bons días. Vamos a ir coas noticias doce, vale. Onte non hubo noticias, pero bueno, sempre, dicen que o venres non iba a haber capítulo, parece ser, pois, xa van 2 semanas e coincide que o xoves, vale. Pois non pasa nada, simplemente cambiamos os días. Os venres hai, os xoves non, depende, vale, de como sexa. Non sei que surta algún problema e non poida gravar, pois nada, vamos coas noticias entón. Vamos como sempre coa ONU, vale? E nos din a ONU eloxia o liderazgo climático da China. A transición enerxética foi sobrecolledora. China blindouse dende da crisis enerxética global gracias á súa inversión en renovables, mentre o petróleo volve a superar os $100 por barril pola guerra en Oriente Medio. O enviado da ONU pro clima destacou que a sabia visión a largo plazo do país asiático ha protegido a súa población dos peores efectos da volatilidade. E subrayou que os vehículos eléctricos chinos aforrarán a economía máis de 28.000 millóns de dólares en importacións de petróleo solo este ano. Despois, os ataques rusos contra civiles ucranianos son unha clara violación dos dereitos humanos. Despois, Estados Unidos anuncia 1.800 millóns de dólares adicionais para operacións humanitarias lideradas pola ONU. Sí, pero o que podemos ver despois é precisamente que, ninguén vai criticar que este país precisamente teña que impoñer un liderazgo, vale, ejemplar, pois agora de cooperar coa ONU, sobre todo en operacións humanitarias lideradas, vale, pola ONU. Eso non o nega ninguén. O que sí que está en claro cuestionamento, vale, é que intenta impoñer a súa norma e moitas veces se salta esta organización que precisamente ese o seu tal e moitas veces por interés propio, vale. Podemos ver precisamente como a Corte Penal Internacional declarou claramente ilegal ou dixo que Marrocos non tiña absolutamente ningún dereito no Sáhara Occidental, pero a día 12 siguen disputándose todo isto, vale? E a posición de Estados Unidos con respecto a isto é ben coñecida. Co tema de Israel e Palestina, pois obviamente é o mesmo, vale? Parece que hai un interés por parte de Estados Unidos que imposibilita pois a decisión de mostrar un liderazgo aí co seu socio, vale? Precisamente para que paguen, para que rindan contas polo xenocidio levado a cabo. Por suposto, para que pare este xenocidio, vale? Porque moi lonxe de querer criticar todo isto, podíamos mirar nas declaracións de Donald Trump e podíamos mirar en como se está levando a cabo incluso a guerra de Irán, disputando unha guerra con este socio. O que nos deixa que moi lonxe de querer reñirlle, vale? De querer obviamente facer que decirlle pois que todo o que está facendo é ilegal, o que está facendo é todo o contrario, vale? E alabar esta cuestión, incluso pois irse a librar unha guerra con el e obviamente destrozar por completo a economía global. Por lo tanto, está moi ben. Isto di moito, é un paso, fai moitísima falta, vale? Pero despois as accións propias do propio Estado, vale? Dos propios Estados Unidos teñen que ir máis alá, vale? Teñen que ser máis duras, vale? Non permitir un xenocidio e moito menos pois ser socio e ter todo tipo de relacións comerciais, alabar e todo isto pois a un estado xenocida como é o de Israel, vale? Menos en Líbano, axuda humanitaria, Ucrania, racismo en Colonia, as noticias dos homes, vale? Reportan 59 nenos mortos e feridos no Líbano na última semana. Solo na última semana, vale? Ucrania sufre unha das xornadas máis devastadoras dentro do inicio da invasión. Nas últimas 24 horas, Rusia ha lanzado un dos maiores ataques contra Ucrania dentro do inicio da súa invasión a gran escala. Así o denunciou este xoves o alto comisionado para os dereitos humanos, que lamentou a reanudación deste tipo de ataques a gran escala tras unha tregua de 72 horas. Según os informes, o 13 de maio as forzas rusas lanzaron unha oleada masiva de casi 800 drons dirixidos principalmente contra as rexións occidentais do país.
O ataque alcanzou cidades como Uzhorod, situados a uns 20 km da fronteira con Hungría. O pasada madrugada, drones e misiles alcanzaron Kiev, a capital. Polo menos 40 personas resultaron feridas, incluídos 2 nenos. Falando dende un dos lugares afectados, o portavoz da UNICEF no país sinalou que a axencia está ofrecendo apoio psicolóxico aos afectados. Parte deste edificio que se ha derrumbado por completo. Hai un grupo de adolescentes que esperan aí con gran angustia, coa esperanza de que os seus compañeros de clase, algúns dos cales podrían estar desaparecidos baixo os escombros, poidan ser rescatados con vida. Estamos ofrecendo apoio psicolóxico ás familias. As autoridades informan que 5 persoas falecidas na capital, entre elas unha nena de 12 anos cuyo corpo foi recuperado de entre os... Pois isto é grave, vale? Obviamente non vamos a dicir que está justificado, porque nunca está justificado, vale? Que se leven a cabo este tipo de crimes. Isto é unha aberración. Isto non debería estar pasando, sinceramente. Todo este tipo de disputas, todo este tipo de intento de control de zonas, de intento de control dos... pois do centro de control de territorios e todo isto, creo que forma parte do pasado, é algo que é bastante vergonzoso, a verdade. Pareceme moi importante que nos demos conta, vale? Que isto non ten absolutamente ningún sentido, vale? Estar librando guerras en ese nome. Polo tanto, tanto por parte de Ucrania, que solo podemos mirar que a súa población está sendo víctima unha tras outra vez destes... sendo víctima destes ataques, vale? Destas... vulneracións dos dereitos humanos unha e outra vez, pero por parte de Rusia tamén pode decir o mismo. O tema é chegar a un acordo, parar a guerra precisamente para que todo isto acabe, vale? Para que a xente poida empezar pois a reconstruir todas estas cidades, vale? Toda esta destrucción que hai, porque a violencia, por la violencia solo engendra destrucción, vale? Eso é o que podemos ver. Por lo tanto, creo que aquí unha gran parte da responsabilidade ven sendo que Ucrania ten claramente unha oferta de paz, vale? Unha oferta para chegar a un acordo con Rusia para acabar por fin dunha vez con esta guerra, e o que siguen facendo uns contra outros é atacar indiscriminadamente sen que haxa polo medio algún tipo de acordo, vale? Para lo canto antes podemos ver, aínda a pesar de estar con todas as da lei Palestina, vale? A pesar de sufrir pois todo este xenocidio, vale? Pola súa parte, pois cando Israel propuxo este tratado de paz, este acordo que vulnera tanto o dereito internacional, non respeta a autodeterminación palestina, todo isto simplemente o fixo para que parara toda esta destrucción, para que parara o xenocidio, vale? E aínda así, pois podemos ver como non chegou a nada, vale? Pero obviamente non son as dimensións, non son estas non son os ataques das mesmas categorías que eran antes, vale? Por lo tanto, por parte de Palestina firmouse, vale? Un tratado de paz co que pois intentar que a xente que está sufrindo todas estas vulneracións, porque aparte son os cidadáns, os civiles, as persoas que están sufrindo, sempre sufren a maior parte das consecuencias de todo este tipo de cousas, as que polo menos notaron, vale? Foron testigos, sufriron, vale? Nas súas familias, sufriron eles mesmos, vale? Sendo arrasados baixo misiles, pois as consecuencias de ser víctimas de un país xenocida, vale? Un país xenocida e de ser víctimas dun xenocidio a costas do dereito internacional e a costa da complicidade global, vale? A pesar de todo eso, pois entre eles chegaron unha especie de acordo, vale? Eu creo que isto é o que hai que facer con Ucrania, parar dunha vez por todas esta masacre que se está levando por las dúas partes, vale? E simplemente, pois despois pois se tomarán as medidas necesarias legalmente, vale? Obviamente Rusia o atacar, vale? O invadir territorio ucraniano vulnerou dereitos internacionales, vale? Por lo tanto, ten que rendir contas e terá que ser sometido, vale? A isto, pero precisamente
como defendemos nun sitio, o defendemos tamén noutro, vale? O defendemos tamén, pois, ese mismo modus operandi, pois, con Israel tamén, vale? E, por suposto, pois, coas forzas de, o sea, co xenocidio de Sudán, precisamente, pois, coa financiación que poda estar levando a cabo Emiratos Árabes Unidos. Un órgano independente constata racismo sistemático contra os afrodescendentes en Colombia. Un órgano independente da ONU sobre a xusticia e igualdade racial concluiu que en Colombia persiste un racismo estrutural sistemático e histórico contra as persoas afrodescendentes tras unha visita de a varias cidades do país, aínda que o Estado recoñece este problema e ha adoptado medidas, o fenómeno sigue xenerando violencia, exclusión e desconfianza hacia as institucións. Os expertos recoñeceron varias boas prácticas, por exemplo, o cambio de directrices sobre o uso das forzas policiais coa gestión das protestas sociais, e outras medidas inclúen a formación en dereitos humanos de numerosos asentes das forzas do orden e a creación do Ministerio de Igualdade. Sin embargo, advirtiu que o racismo está profundamente arraigado e normalizado, e isto, a única forma que hai de destruílo, vale, é con educación, vale? Pero tamén é moi importante que non haxa, vale, que se xenere un estado de bienestar xeneral no país, vale? Que a xente non teña necesidades básicas, vale? Que non teña necesidades básicas e vivan nunhas condicións dignas, vale? Porque o que podemos ver aquí, pois é precisamente, pois, xa amosa de por sí, pois, as condicións nas que están vivindo, pois, estas persoas, vale? Por lo tanto, xa non só as persoas que son racializadas e que obviamente non van a ter o mismo número de oportunidades, senón tamén, pois, a toda a poboación en sí, vale? Isto elimina unha gran parte de toda esta violencia xenerada pola necesidade, vale? Cando alguén, pois, gaña máis cartos, vale? Indo a traballar pola mañán que subíndose a unha moto cunha pistola e atracando, pois obviamente vai ir a traballar pola mañán, vale? E vai ter máis cartos e vai poder desarrollar unha vida, vai poder desarrollar os seus proxectos de vida. Cando unha persoa, pois, non ten de por sí non hai oportunidades, vale? O que para poder comer, para poder ter un algo, vale? O que van facer é delinquir. Por lo tanto, si unha gran parte da violencia, unha gran parte da criminalidade elimínase precisamente creando un estado de bienestar, vale? Pero isto só é posible coa axuda internacional, vale? Obviamente este goberno colombiano, este pobo colombiano, Colombia en sí non ten a capacidade de por sí de poder eliminar esta necesidade, vale? Esta necesidade que existe no propio país. Por lo tanto, hai que recibir axuda e, obviamente, coa axuda internacional podes eliminar toda esta convivencia indigna, vale? Que precisamente isto é unha barbaridade, porque o que non pode ser é que, sendo todos seres humanos como tal, nazcamos, vale? Neste país, o sea, neste mundo, e que por nacer en distintos sitios e por ter un color diferente de piel, que non hai nada que nos distinga uns dos outros, independientemente de eso, vale? Da xenética, do ADN, todo isto, pois o que nos distingue a todos non é nada máis que 4 cousas, vale? Pero despois todos somos seres humanos, todos sentimos igual, vale? Todos somos capaces de desarrollar uns proxectos de vida moi de cada un, vale? Por lo tanto, o que hai que facer é crear unha estabilidade global, vale? Para que calquera que nazca en calquer sitio, pois teña acceso a cultura, a educación, que a todo mundo lle fai falta, vale? E despois, pois, as necesidades básicas, o poder vivir nuns mínimos, vale? Nuns mínimos que exixen unha vivencia digna, vale? Precisamente para tal. O que indica que existan estos valores é precisamente que existe unha irresponsabilidade de cara ao sistema económico, vale? Que simplemente está pois por 4 mangantes, vale? Por 4 persoas que queren vivir por encima das posibilidades dos demais,
está estipulado así por eles e son precisamente os que máis lles interesa que isto siga sendo así, vale? A eles e os novos empresarios pois que queren que a súa empresa vaya moi ben e que lle dá igual pois os dereitos dos traballadores, etcétera, etcétera, vale? Por lo tanto, forma parte de todos cambiar todo isto, vale? Por suposto, unha vez cambiado todo eso, a vez que se loita contra o racismo, o que hai que mirar é precisamente que vamos a ir eliminando todas estas violencias. Depois iban a ir desaparecendo, vale? O que vamos a ver é que esta xente necesita axuda antes que está criticando precisamente por haber nacido onde naceron, por descender de quen descenden, etcétera, etcétera, vale? Vale, vamos a ir cos vídeos de Spanish Revolution, os se van tarde así, porque obviamente hai os de 2 días, vale? Por lo tanto, pois vamos a repasalos, vamos a miralos, vamos a ir comentando, vale? Os que mire eu, pois que hai que ir comentando. Su mayor guerra o una de sus grandes guerras fue el Real Madrid. Su cabeza la han pedido desde todas partes. Uno de los que pidieron su cabeza, naturalmente, fue Florentino. ¿Quién más ha pedido su cabeza? Por supuesto, Pablito Pablete, ¿no? No, a mí no me preocupa quién te pide o deja de pedir la cabeza. A mí, por ejemplo, me preocupa actitudes mafiosas, como la de Florentino Pérez. Esta entrevista a José María García en 2017 nunca llegó a emitirse en televisión española porque fue censurada. Florentino me estaba persiguiendo por activa y por pasiva para que comiera con él. Y yo le decía que no quería comer. Y entonces interviene Eduardo Zaplana, que era su amigo, y me dice si puedo comer. Digo no, tomar café sí, y vamos al Hotel Villamagna. Y delante de Eduardo Zaplana dice, hombre, 2 amigos míos como Florentino y tú tenéis que llevar bien. Digo no, porque este es un sujeto que no merece la pena, este es un tramposo que juega con las cartas marcadas, es una persona no apta para la sociedad. Cualquier ciudadano normal coge una botella y te da con ella en la cabeza. Florentino se lo tragó todo. En esta mítica entrevista, el periodista radiofónico José María García habló sin tapujos sobre personajes como Aznar, Zaplana o Florentino Pérez, que precisamente consiguió el fichaje de Figo para el Real Madrid gracias a un aval de Caja Madrid, un tremendo favor político de parte de Miguel Blesa, condenado años después en el caso de las tarjetas Black. Y fuimos a Zalacaín a cenar y se invitó también Manolo García Durán. Y Manolo García Durán, que era el que estaba en Telefónica antes, se sienta y me dice, quiero que sepas que yo antes trabajaba gratis para Florentino, ahora cobro. Digo, bueno, a mí me parece muy bien. Entonces empezamos a hablar de las torres, empezó a rebatir por qué, empezamos a hablar del contrato de Figo, cómo el Real Madrid le quita a Figo al Barcelona a través de un escándalo de Caja Madrid y de un tipo impresentable como es su presidente Miguel Blesa. Pero el contrato de Figo lo avala Florentino Pérez, el de Figo y el de Zidane, ¿no? Con su dinero, ¿no? Florentino Pérez con su dinero no avala absolutamente nada. El contrato de Figo lo avala Caja Madrid, creando una empresa fantasma con un capital social de 500.000 pesetas para dar al día siguiente 12.000 millones. Es decir, eso con la presidencia de un impresentable Miguel Blesa que había recibido las instituciones pertinentes. Y entonces, bueno, voy atajando todo esto y en un momento determinado Miguel García Durán con el señor Pérez a su izquierda me dice, bueno, ¿y cuánto cuesta que mires para otro lado? ¿Y? Me levanté, le dije a Blas, que es el metre eterno de ese imperio que se llama Zalacaín, mándame la factura a la oficina y adiós. Pois isto é unha realidade, vale, neste país, aínda que nós vivamos a nosa vida e tendo que ir a traballar todos os días, hai xente que xa non se preocupa por eso, vale, por os cartos que poida gañar a fin de mes ou as facturas que teña que pagar, vale, eles están preocupados pois por fichases, por chegar a cabo con bancos e acordos para poder fichar por miles de millóns a xogadores, etcétera, etcétera, vale, cada un pois chega un momento que se nubla da realidade pois cunha ficción e precisamente por esa ficción pois acaba exercendo toda esta violencia, vale, toda esta mafia, vale, el mismo dicía, vale, unha mafia precisamente por esa venda, vale, por ese pérdida da noción, da realidade. Sí, é un deporte
eso é o que hai que mirar, pero que ao mover tantos cartos hai xente que se cree pois que está que é importantísimo, etcétera, etcétera, vale? E precisamente pois coas mordidas que se levan polo medio para andar a facer este tipo de cousas, o que pasa é que despois acaban contratando pois empresas de construcción e todo isto, e acaban tendo un monopolio pois tamén das vivendas da xente social, en vez de facer isto para deixar uns salarios dignos e unhas vivendas dignas para a xente, vale, como debería ser, pois é precisamente todo o contrario, vale, especulación coa vivenda e eles gañar sempre o máximo posible, independentemente de que teñan un capital brutal e se xan unha das persoas pois máis ricas, vale. Isto mostra unha realidade que é totalmente a diferencia entre uns unha clase social e outra, vale? Hai xente que non se preocupa e que non lle importa absolutamente nada, a clase obreira e o único que son pois son servintes para él, vale? Por eso é tan importante pois todo isto que se está comentando ahora co tema de Florentino, e aquí por suposto estánlle lavando a cara, vale? Vamos a mirar o vídeo. Una madre encerrada durante 5 meses por el ICE. 5 meses sin poder abrazar a su hijo, sin poder acompañarle, sin poder cuidarle mientras luchaba contra un cáncer. ¿Cómo deseaba estar contigo, hijo? Kevin González tenía 18 años. Sus padres viajaron desde México para verlo, pero la maquinaria migratoria de Trump los detuvo antes de llegar a su lado. Solo pudieron reencontrarse con él un día antes de que muriera. Un solo día. Eso es lo que hay detrás del Make America Great Again. Convertir el odio en política. Es usar el miedo como espectáculo electoral. Es señalar a personas migrantes como si fueran una amenaza para justificar la crueldad más deshumanizada. Porque cuando un Estado le niega a una madre el derecho a estar con su hijo enfermo, ya no estamos hablando de leyes migratorias, estamos hablando de barbarie. De una maquinaria diseñada para humillar, romper familias y despojar de humanidad a quienes consideran inferiores. Y lo peor es que esto no ocurre en un rincón oculto del mundo. Ocurre en Estados Unidos, en pleno 2026, bajo aplausos, bajo banderas, con las cámaras grabando y el mundo mirando y asintiendo impasible. El racismo no es una opinión política. El racismo es maldad pura. Y una sociedad decente no negocia con la maldad, la combate. Precisamente, vale, podemos mirar tamén unha das cousas, ben moi a cotación ao vídeo anterior, vale, que nos dá SP, vale, é precisamente que as decisións as decisións que toman precisamente estas persoas de ir en contra das persoas migrantes, vale, do país de Estados Unidos, é precisamente xente que vive noutro estatus social, vale, un estatus social que obviamente non lle importa absolutamente nada estas persoas. E precisamente eso é un problema, vale? Hai que mirar, pois, como xa decíamos, que o país de procedencia das persoas non ten absolutamente nada que ver, non importa absolutamente nada, e o máis importante aquí é pensar en que, aínda por riba de estar vivindo probablemente nunha sociedade na que son racializados e teñen que vivir con unha serie de dificultades que non teñen que vivir outra persoa noutro país, son secuestrados, ¿vale? Secuestrados e encarcelados durante meses por culpa de que hayan chegado ás institucións son racistas, vale? Moita xente di que a culpa, pois non podemos botarle a culpa desto, non podemos tal a clase obreira que vota a dereita, pero non hai maior responsable aí que a xente que colocou e que votou a un irresponsable, a unha persoa que non está ben mentalmente, que é inestable, aparte que podemos ver que é un psicópata ao frente dos Estados Unidos, vale? Polo tanto, o máis importante é eso, vale? O máis importante é mirar ese tipo de cousas. As imaxenes, por suposto, o punto de vista dende o que o mostran ou amosan dende Spanish Revolution, fala por si solo, vale? Nós o único que podemos facer pois é aportar un pouquiño máis de contexto, vale? A ese ámbito internacional, precisamente como esas persoas que toman esas decisións non se preocupan absolutamente en nada, poden estar preocupados por
hacer transaccións, levar mordidas e todo isto, pero non se van preocupar absolutamente nada polas consecuencias que poida ter alguén de clase obreira, alguén que aínda por riba de ser de clase obreira, que se ten que levantar todas as mañáns para ir a facer pois para ir a traballar e todo isto, sean migrantes, vale? Por lo tanto non se van a preocupar absolutamente nada por eles, senón que precisamente o único que van a ver vai a ser o seu tono de piel, vale? E precisamente os van a prexuzgar por eso, e di máis, como digo eu, di máis dunha persoa, vale? Eso, vale? Que tende a criminalizar como un insulto que o propiamente o insulto propio, vale? Que vai a hacer outra persoa. Simplemente, pois non hai que darse por aludido moitos casos, vale? Porque o único que fai é danar, vale? E di máis de unha persoa que de outra, vale? Nada, vamos co seguinte vídeo. Gratis, que los niños de África puedan ver el fútbol, que los niños de África. A ver, esa niña, joder, que tiene derecho a hablar. A ver, esa niña, joder. Una mujer que no sé ni si sabe algo de fútbol, pero bueno, todos vosotros sois muy feos, joder. Tras la bochornosa rueda de prensa de Florentino Pérez, muchos se preguntan: ¿se le ha ido la olla a este señor? Pues si no he ido al médico. Y la respuesta es sencilla: no. Florentino siempre ha sido un intento de dictador machista, racista y clasista, solo que se guardaba mucho de hacerlo público. No me cago en tu padre, porque... Por eso su anterior rueda de prensa es de hace más de una década. Estaría aquí toda la tarde porque me lo estoy pasando muy bien. Y por eso lleva media vida tejiendo redes clientelares en todos los grandes medios de comunicación, cosa que ni siquiera se molesta en disimular. Miren los periódicos hoy, 2 artículos que hay en el ABC, hoy, contra el Madrid. Yo creo que una mujer que no sé ni si sabe algo de fútbol, pero bueno. Y esos medios de comunicación que comen de su mano son los mismos que han creado la imagen de Florentino Pérez como un ser superior, un tecnócrata de alto rango que maneja los hilos con estilo, un Bill Gates a la española. Pero dale un micrófono y 15 minutos y demostrará que no es más que el Jesús Gil del siglo XXI. Este señor que habla por ahí, que no sé qué, que habla con las eléctricas y no sé qué, y que tiene acento esto... Bueno, ya os podéis imaginar el perfil, vamos a entrar. Vaya, qué coincidencia, es un compatriota, ¿no? Sudamericano, ¿no? El rey ha decidido desnudarse y el populacho ha podido ver que el rey Midas visionario que vendían sus medios no era más que una mezcla de Torrente, Ortega Cano y Mauricio Colmenero. Florentino ha mostrado el verdadero rostro del poder en España, machista, racista, clasista y llorón. Y no se va a ir. Me tendrán que echar a tiros. Y lamento decirles, porque me cuentan por ahí que no voy a dimitir, sino que les he pedido a la Junta Electoral que inicie el proceso electoral. Bueno, pois xa co que falamos outro día, máis todo isto que están aportando a máis, creo que xa non hai nada máis que dicir, vale? Creo que se está quedando bastante dito, se está reflexando, por suposto, está quedando reflexada él mismo, vale? La clase trabajadora de Vigo está dando una lección que debería escucharse por toda la península. La industria del metal se ha parado por completo porque 33.000 trabajadores y trabajadoras están diciendo basta, basta de sueldos que no llegan, basta de convenios bloqueados, basta de patronales que se enriquecen hasta lo obsceno mientras quienes levantan la producción tienen que pelear día a día por lo más básico. Nunca a patronal regaló nada. Ningún dos derechos que tenemos nos fueron entregados. Todos tuvieron que ser peleados. Na rúa. En Vigo, 7.000 personas en la calle. En Pontevedra, 500 más. Talleres cerrados, comercio del metal parado y una huelga con seguimiento masivo. Y mientras la parte trabajadora pide negociar, la patronal responde con silencio. La vieja receta de siempre: aguantar, tensar y desgastar. Que el miedo haga el trabajo sucio. Pero esta vez no cuela. Los sindicatos denuncian además el juego sucio de ENCE, ya que habría obligado a empresas auxiliares a trabajar como si fuera un día normal, vulnerando el derecho de huelga. Lo que están reclamando no es un privilegio, es un convenio digno. Y cuando 40.000 trabajadores y trabajadoras de toda la provincia entienden que sin ellos no se mueve ni una máquina, el mensaje es claro: la industria no la paran quienes hacen huelga, sino quien se niega a repartir la riqueza. Esto es una guerra. Y tenemos una guerra con patronal. Y tenemos que ganarla. Y para eso hay que tener unidad, disciplina y organización.
Vale, pois mostra unha realidade, vale? A realidade que levamos aquí denunciando moito, que é a da clase obreira, vale? E precisamente, pois, que chegado un momento, pois sale á calle a clase obreira, a clase sobre todo do metal, vale? En Vigo, xa sexa polos barcos, que é unha industria, pois, que sufriu moito cunha crisis, vale? Coa crisis de aí atrás, o sea, que de cando gobernaba o Partido Popular, é unha crisis que se leva representando o sea, que foi que levou o tacho pois moitos postos de traballo, vale, do sector do metal, do sector naval, sobre todo, pero agora tamén unha gran parte dese sector o sea, do metal conforma un gran pois a maior parte do traballo que corresponde á zona, vale? Sobre todo tamén pois a automoción, vale, aquí en Vigo. Pois toda esta xente sale á calle pois por un convenio digno porque ven sendo para Pontevedra, vale, pois declarando folgas xerais e todo isto. Está ben porque obviamente podemos ver como os sindicatos non dan dado o paso adiante, vale, non estaban actuando, que fan é permitir pois que o patrón, vale, o final o que ten os cartos e todo isto, e como dicían aí, e como lo vamos dito moito, pois fan falta os sindicatos porque precisamente as empresas, se non hai sindicatos, o que fan é o que queren cos traballadores, vale? O único que impide a unha empresa facer o que lle dé a gana aos traballadores non é a lei, vale? Senón que é precisamente os sindicatos, que son os que ao final están facendo mediación entre uns e outros. O que non é normal pois é que os sindicatos estén sentando a menudo coas persoas de empresa, vale? O sea, cos que tratan cos patróns para negociar, pero moi poucas veces miren polo que está pasando pola realidade dos traballadores, vale? Asumindo todo isto e moitas veces pois posicionándose a favor do patrón, vale? Podemos ver pois como en caso de cando foi de Palestina, por exemplo, a folga pois foi unha folga dun día, vale? E nada, está moi ben, a verdad que hai que dicilo, o tema das manifestacións e folga general, pois porque o que demostra, vale, pois que o empresario de por sí non fai nada se non é polas persoas que están producindo dentro desa empresa, vale? E nada, obviamente, pois hai a quen hai que exixirlle máis, hai quen hai que empezar a exixir pois saber o que se está exixindo e tal, e hasta onde chegar, vale? Porque o que non é normal é precisamente eso. Moita xente, o presidente do goberno mismamente, di que os salarios, un salario subiu moitísimo, vale? Dende que entraron eles, etcétera, etcétera. E ninguén vai dicir, pois, que obviamente subiu, porque creo que o salario mínimo antes era de 800 euros, 700 e algo, e agora está en 1200, que é un cambio. Pero, se nos ponemos a mirar cal é o nivel de vida, obviamente o salario mínimo ten que estar por riba do nivel de vida, vale? Porque non só te ten que dar para poder pagar alquiler para poder comer, senón que ti tamén tes que vivir, vale? O teu tempo libre. Eso é o que ten que cubrir un salario mínimo. Sen logo despois, pois, o que se debería contar por producción, vale? Todo eso que ti lle xeneras á empresa que lle vai crear un beneficio, e que ti de eso o propio traballador non ve absolutamente ningún beneficio deses, vale? O único que ve pois é que se lle paga unha cantidad a final de mes que apenas lle dá para vivir, e que o que fai é que teña que ir a esa empresa durante o resto da súa vida hasta que se xubil, vale? Por lo tanto, este tipo de cousas o que fai é gañar pois máis convenio, vale? Nada, que está moi ben pois que toda esta xente se xunte e saia á calle, vale? Obviamente non podemos dicir nada en contra de todo isto, porque é precisamente o que levamos reivindicando. Eu xa dende que escribín o libro que levo reivindicando anos, pero tamén que se leva reivindicando dende que se abriu este canal, vale? Non se dixo nada distinto do que están dicindo nas calles, por eso que non está levando a contraria, senón que é todo razón, vale? A forma de todo isto, aínda que, claro, hai que pensar unha cousa, vale? Todo isto intenta mostrar pois como esa parte, no, da sociedade dende que as calles, vale? Pódense cambiar as cousas, e sí, pódense cambiar as cousas dende as calles, pero faría falta, non? Ti porque tes que deixar de vivir a túa vida, porque tes que deixar
de ir a traballar moitas veces, pode ser que sexa en contra de perder ese día cobrado, etcétera, etcétera, se ten que haber un goberno que esté mirando precisamente por ese convenio, vale? Todo eso que se está facendo nas calles, vale, o que se está denunciando ahora nas calles, podría estar xa traducido pois a un convenio laboral dende o propio goberno se o goberno fora de esquerdas, vale? Se houvese alguén aí facendo forza, se pudesen aprobar unhas leis, vale, que como se dice, que blindasen pois esos dereitos a clase traballadora que non lle brinda ahora mismo o goberno, vale? Por lo tanto, isto só indica unha cousa, que hai un erro, vale? Hai un defecto. Un defecto é unha violencia estructural que se está xenerando contra a clase traballadora. Esa violencia estructural está xenerando pois tanto o goberno como se estaba xenerando hasta ahora os sindicatos que esperaron hasta ahora tomar a decisión de proclamar as folgas, vale? Polo tanto, se houbera escollido ben, se houbese unha consciencia colectiva que non estuvera impulsada solo para sair ás calles e facer unha folga cando din os sindicatos, senón que unha consciencia colectiva que cree esa consciencia colectiva e a traduzca e a coloque nas institucións para que esas institucións sexan unha representación da clase obreira, non houbera feito falta chegar a sair ás calles, porque obviamente xa se hubieran feito as cousas, se houbera habido a forza necesaria, todo o necesario para facelo dende as institucións, que é o que os teñen que facer, vale? A xente que nos votamos, a xente que está nas institucións, o que hai que facer é precisamente, o que teñen que facer é precisamente eso, vale? O que haya que sair, o tema de que haya que sair ás calles só implica pois que non que hai que falta unha consciencia social, vale? Unha consciencia social, falta unha inteligencia colectiva, vale? Que traduzca eso que demandan os sindicatos, vale? Eso que impulsan os sindicatos facendo un parón traducindo, pois enchendo as calles nas propias institucións, vale? Moita xente pode dicir pois que isto é unha representación dunha inteligencia colectiva, pero que non é así, porque aí non hai unha inteligencia colectiva como tal, vale? Non foi unha decisión tomada pois polos propios traballadores en sí, senón que foi tomada polos sindicatos, que proclamaron e que obviamente fixeron o chamamento á folga, vale? Obviamente, pois entre todo eso falase e non hai ninguén de clase traballadora, sobre todo no ámbito de clase traballadora, que vai estar en contra de facer unha folga proclamada, unha folga xeral, precisamente para mellorar as súas condicións, vale? Pero quero dicir, non é de por sí que traduzca unha inteligencia colectiva e todo isto, senón todo o contrario, e cada un vai seguir defendendo os seus intereses a nivel personal, pero o único que fan é precisamente avalar todo isto que fixe un sindicato, vale? Por eso, cando se conseguiu por parte, como mirábamos no vídeo da CNT, esas 8 horas laborais, foi o sindicato que tomou aí o exemplo, vale? Foi ese líder, vale? O exemplo dese líder que nese momento traducixe como ese sindicato. Neste momento en Vigo, pois estáse traducindo polo sindicato que haya proclamado a folga xeral, vale? Por lo tanto, non é unha representación da inteligencia colectiva, senón que é unha decisión tomada pois por un líder como tal, vale? O que temos que ver é aprender desta situación, mirar que se fixo e ter esa iniciativa propia por parte de todos os cidadáns para que eso se traduzca nunha inteligencia colectiva e convertir todo o noso arredor, vale? Todas as institucións nunha representación desa inteligencia colectiva da clase obrera, vale? Eso é o que máis me parece importante, porque nesa mesma manifestación podemos asegurar, e seguramente poñemos a man no lume, de que vai haber xente de clase obreira que votou o Partido Socialista, vai haber xente de clase obreira que votou ao Partido Popular, e vai haber xente de clase obreira que votou pois a Vox, vale? Aínda que aquí en Galicia pois Vox non ten tanta representación, empeza a aparecer, vale? Eso o que nos quere dicir pois é precisamente que non pode existir esa diversidade se queremos conseguir todo isto, vale? Toda esa xente de clase obreira, toda esa xente que defende ou que votou o PSOE, que votou o PP, o que hai que entender precisamente que o que están facendo é votando en contra dos seus intereses, que precisamente que as súas condicións laborais sean así é precisamente porque se están votando todo o tempo a este tipo de partidos, vale?
pero despois podemos traducir pois nesta masa das calles gracias ao papel dos sindicatos, vale? Eu o digo porque eu traballei en empresas, traballei no metal, traballei en automoción sobre todo, vale? Fun camareiro tamén, e podías estar rodeado, vale? Podías ser camareiro, podías estar cobrando e facendo horas como unha barbaridade, e ter ao lado a alguén que era fascista, vale? Que él era franquista e que probablemente votara a Vox, vale? E que era abertamente fascista. Pero eso existe dentro da clase obreira, vale? É o principal problema, porque despois non te podes queixar, porque esa xente vai estar máis preocupada de que non haya ningún negro, non se cruce con ningún negro pola calle, porque iso implica que o seu país xa non é como era, pero despois o seu país o está tratando como se fose un animal, como se fose pois un tal, vale? Precisamente o que hai que facer é crear unha inteligencia colectiva política que traduzca todo isto, vale, as institucións, e que obviamente isto sea parte da cultura política general e non sexa algo pois impulsado por un sindicato no que se necesita un líder, vale? Cando se necesita un líder, eu traballo neste canal o concepto de líder como un defecto precisamente por algo, vale? Porque eso o que fai non é que toda esa marabunta polo general acepte as condicións do líder, senón que se fai nese momento específico o que o líder di que hai que facer porque é o que sabe neste momento, que neste momento ese tema foi o propio sindicato o que tomou esa decisión, foi o propio sindicato o que fixo o papel de líder, vale? Pero que exista, que teña que existir esta realidade só implica un defecto, vale? Vale. Aquí fan unha aportación de Guardiola, vale? Tamén de Lamine Yamal, coa bandeira palestina, Maribel Verdú e todo isto, vale? Pois nada, pois unha serie de famosos pois que reivindican, vale? Esta postura general de cara ao que acontece no mundo, vale? Que debería ser exemplo por unha razón clara. Precisamente porque hai que separar, vale? O de a min aburreme a política, a min non me gusta a política, eu non quero saber nada de política, non me fales de política, a política, querer separar a política sempre de todo, o que fai é que precisamente creamos que a política está separada de todo, cando a política rixe absolutamente todo, vale? A forma de cambiar as cousas, a forma de transformar o noso entorno non é saindo a calle nun momento específico cambiando as condicións da clase do metal, que obviamente vai a beneficiar a moitísima xente, eso non o nega ninguén, vale? Pero a realidade en general, vale, tal, cámbiase coa política, vale? Porque non podemos facer nada saindo ás calles se despois nos van a estar intentando levando a contra dende as institucións, vale? Como pode ser o PSOE, que non quere aprobar unha lei de vivenda, como pode ser o PP, que obviamente xa podemos ver o de acordo que estivo coa antigua reforma laboral que fixo, vale? Por poñer un exemplo, claro, do que quere facer esta clase. Por eso eu quero reivindicar, sí, por parte dos empresarios sempre vai existir unha consciencia colectiva empresarial, vale? De feito, teñen ese poder sobre a clase traballadora e acaban moitas veces pois facendo que o propio traballador se preocupe pola situación do empresario cando el pois gana miles de euros, vale? Ou millóns de euros ao ano moitas veces, vale? E eso tradúcese precisamente querendo facer pois responsable do que lle pasa arriba, vale? A clase traballadora. Cando o de arriba nunca se vai preocupar pois como está o de abaixo, vale? O a empresa é así, os sindicatos están precisamente no medio para este tipo de cousas e obviamente pois as folgas xerais para conseguir uns mellores convenios, unhas mellores condicións laborais, pois ten que ser máis a menudo, vale? Moitas veces pois xa debería haber conquistados moitos máis dereitos do que tal, vale? Pero o que podemos mirar é que a clase obreira en sí non ten unha consciencia de clase obreira como tal. Podemos dicilo precisamente por esa diversidade política que pode haber pois nesa marabunta de xente que saiu ás calles a defender pois o único que lles interesa, vale? Porque lles afecta directamente
que é precisamente ese convenio do metal colectivo, vale? Pero que simplemente o que non teñen. Podemos preguntarle a moitos deles dos que estaban aí, e moitos deles pois igual non sabían de todo, vale? Todo o que se vai a probar e todo polo que están loitando, pero eles simplemente foron porque lles mandaron facer forza. Cando obviamente todos sí que temos unha especie de conciencia colectiva os de clase traballadora, que cando estás traballando, cando estás tal e hai unha folga precisamente para reivindicar este tipo de cousas, hai que sair á calle precisamente para facer forza, vale? Pero precisamente isto tense que traducir en todo, vale? E nada, que pouco máis que dicir, vale? Podemos estar unha e outra vez repetindo o mismo, que as cousas van a seguir iguais, vale? A excepción, pois, do que se poida cambiar coas folgas xerais que se estén facendo, vale? Por suposto, eu quero mandar proclamar, vale? Sempre manteño esa distancia de todo este tipo de medios, vale? Que viven nunha sociedade nos que creen, pois, por exemplo, aquí dixeron, bueno, son un exemplo bueno, como dixeron, vale? Que era un exemplo para os demais por estar loitando, por salir ás calles precisamente para loitar por un convenio máis digno, obviamente nese tema sí, pero se profundizas un poquinho máis non é porque haxa unha inteligencia colectiva en todo isto, vale? Precisamente porque se vamos preguntando un por un, se collemos un micrófono e vamos preguntando un por un a todos eses que estaban aí reivindicando ese convenio colectivo, o que vai pasar é que cada un vota ao PP, outro vota a Vox, e pode haber moita xente de esquerdas. De feito, igual aquí en Galicia, o que sí que hai precisamente moita xente que vota o Bloque, pero que hai xente do PP, que hai xente do PSOE, que hai xente que vota a Vox, está clarísimo, vale? Hai xente fascista aí en medio da clase obreira, e precisamente de eso se nutre estes partidos, vale? Eu sempre dixen, eu non vou a blanquear esa parte da sociedade inculta e ignorante que non se quere preocupar do que en realidade importa. Unha gran parte desa sociedade precisamente pois as manipulables, a clase traballadora manipulable, vale? Porque basanse precisamente neso, na súa ignorancia, para engañalos como a queren, vale? Isto non cambia a situación, non quere dicir pois que haya tal, simplemente pois que os sindicatos tomaron accións, vale? Obviamente esta xente o que está facendo é seguir os sindicatos, pero probablemente non teñan nin idea do que se está a representar, unha gran parte desto, vale? Por lo tanto, non soluciona o problema de fondo, soluciona un problema, vale? Soluciona algo que pode afectar pois a Pontevedra en sí, vale? Pero non vai afectar despois o convenio do metal por poñer un exemplo, de Coruña ou de Asturias. No, é algo que facemos pois a nivel local, vale? Cando a conciencia colectiva de clase obreira ten que ser tan grande, ten que ser tan desperta, que obviamente pode cambiar as cousas do seu entorno en sí. A violencia como así, vale? Obviamente o non saber identificar a violencia cultural, pois moitas veces vai facer que as cousas non cambien, ou precisamente por querer seguir exercendo violencia por temas de ego, ou precisamente porque fan falta, pois tómanse represalias, vale? Como dicindo, bueno, pois eu agora vou a facer isto, vale? Pero que sigues exercendo violencia, vale? O que non eres consciente é que non podes seguir exercendo violencia, non podes manter este estatus de violencia, neste caso violencia política, violencia estructural dende as institucións. Podemos mirar, o sea, mira, toda esa xente que estaban nas calles, vale? Que estaban nas calles de folga xeral, podemos mirar precisamente como cales eran os sondeos para as próximas eleccións locais, vale? De Galicia. E obviamente, sí, o Bloque colócase como segunda forza, pero que o PP sigue con maioría absoluta e pode facer o que lle dé a gana el solo. Eso quere dicir pois que a maior parte dos galegos votan o Partido Popular, e o Partido Popular aquí estamos visibilizando todos os días o que está facendo, vale? E iso é xenerar violencia. Non nos vale de nada
pois querer cambiar todo isto se despois pois a máis xente que non teñen absolutamente nada que ver con este sector fora de Pontevedra vai seguir generándolle toda esta violencia cando en realidade pois o tema é este. Polo tanto, non perder o norte, vale? Non perder a realidade, porque a nós pode parecernos pois que a clase social de Vigo está moi, a clase traballadora de Vigo está moi desperta e pode ser que se gracias aos sindicatos e a forza que están facendo os sindicatos este moito máis informada que calquera outra, eso faga pois que saian con moitísimo máis coñecemento a calle dos dereitos que merecen, pero eso non cambia absolutamente nada despois a hora da violencia toda que se está xenerando, vale? Precisamente por eso hai que ter en conta pois todo isto, nunca blanquear esta parte da sociedade ignorante, inculta, que por detrás está sempre escondida, sempre existe entre este tipo de tal, vale? Eu podo dicir que eu traballando en empresas, traballando pois nas diferentes empresas que traballei en Vigo, traballando no sector do metal, traballando tal, sempre encontras a xente fascista, vale? A xente de dereitas que é clase traballadora. E iso é así. E tens que convivir con ela, vale? Pero precisamente o que non se dan conta é que todos estamos como estamos por culpa destas persoas. Ou o que ven e che defende que se non é un é outro, o sea, que se non que se un o fai mal tes que ir o outro, se o outro fai mal vas a outro, sempre dun lado para outro, sempre o PP o PSOE, o bipartidismo, vale? Chadín con toda a razón do mundo como aquén que estiveran ou que están en toda a razón de ter, vale? Seguir proclamando pois o bipartidismo, etcétera, etcétera. Ese tipo de xente pois está, ese tipo de xente vai a folgas, ese tipo de xente fai todo, vale? Non blanquear nunca, non perder o norte, non cambiar as cousas de sitio, vale? Non se, precisamente a min me parece moi importante dicilo, moi importante non perder o rumbo de empezar a blanquear esa parte da sociedade que o está facendo ben por unha razón moi importante, porque se ti non lle dis a xente o que está facendo mal, vai pensar, e todo o mundo pensa que todo fai ben, todo o mundo pensa que é perfecto, todo o mundo pensa que el non fai nada malo, etcétera, etcétera, cando o que hai que mostrar é a realidade das cousas para que a xente se dé conta, vale? Dicíndolle a toda esta xente que o está facendo moi ben salindo ás calles e non plantearlle a realidade do que están deixando de lado, que non están vendo, ou precisamente o que se lles está escapando por outro lado, é precisamente que aí en medio hai xente que está votando o bipartidismo que o que fai que se non salen á calle, pois as cousas siguen como son, vale? Por lo tanto, para cambiar as cousas, vale, hai que dicirlle a xente que está facendo mal as cousas que as cousas están facendo mal. Precisamente por eso, pero todos sabemos tamén que a xente non quere escoitar que lle digan que están facendo mal as cousas, vale? Pero se non hai ninguén que lle diga a xente o que está facendo mal, non o vai a facer ninguén e non podemos non vamos a mirar absolutamente ningún ningún medio de comunicación, precisamente porque dependen dunha audiencia e a audiencia non quere que lle digan este tipo de cousas e unha gran parte da audiencia pois ten que ser bipartidista, isto é así, vale? Ten que apoiar a un, a outro ou os dous, vale? Ir dun lado para outro, porque senón non habría toda esta maioría, vale? Por lo tanto, pois hai xente que non o quere escoitar e que precisamente se un medio de comunicación todos os días visibiliza a pouca inteligencia que teñen, vale? O esa maleabilidade que teñen, que non están facendo ben escollendo estes dous partidos, etcétera, etcétera. Se nós non visibilizamos eso todos os días, pois obviamente esa xente non o vai saber e tal. Tamén se o visibilizas, esta xente vai se sentir atacada e precisamente por ese mismo motivo pois van a deixar de miralo. Moita xente, precisamente, moitos medios de comunicación necesitan pois deses espectadores, vale? Necesitan dese... Que queremos dicir con isto? Está ben sair ás calles? Está moi ben. Está ben tamén empezar a que sirva de contexto, que sirva de pretexto de como hai que empezar a facer as cousas, vale? Non esperar a que veñan os sindicatos a proclamar unha folga xeral, senón coller esa conciencia colectiva e traducir as institucións. Temos o claro exemplo do que vai pasar mirando os sondeos que xa os miramos a semana pasada
e os miramos unha vez ao mes, creo que os poñen por aquí, do que vai pasar en Galicia. Temos o claro exemplo do que vai pasar en España a nivel tal. E eso nos afecta a nos como clase traballadora, nos afecta a nos pois nos nosos alquileres, nas nosas hipotecas, nos afecta de cara a ir o que nos custa a compra e todo eso. E se non nos damos conta de todo isto, pois obviamente tal. Eu sempre vou a estar de acordo e aquí sempre vamos a visibilizar todas estas manifestacións que están moi ben, pero o que non vou facer eu é blanquear esa parte da sociedade inculta e ignorante que precisamente son elas, esa clase, vale, esas persoas as que converten o mundo, este país, vale, precisamente Galicia tamén, no que, vale, que é un país gobernado por fascistas, por corruptos, que as institucións non son unha representación da clase obreira, vale? Eso é a realidade. Obviamente non vamos a cambiar nada general, vale? Con tal. Ahora que obviamente sempre vamos a estar a favor de este tipo de manifestación. A Audiencia Nacional frea a investigación do comisario que impulsou un montaxe contra Orbán. Manifestación histórica en Valencia para salvar a educación pública. O profesorado ha mostrado a súa capacidade mobilizadora tras 5 días de folga indefinida e apenas 24 horas despois de que o goberno valenciano presentara unha proposta que non contempla a subida salarial reivindicada e os sindicatos consideran inasumible con máis de 35.000 persoas na calle. Apenas 24 horas despois de que a Consellería de Educación plantexara aos sindicatos educativos un documento que os representantes do profesorado consideran insuficiente para alcanzar un acordo, decenas de miles de persoas han enchido as calles da cidade de Valencia para exixir a dimisión da conselleira Carmen Ortiz e que o goberno valenciano de Juanfran Pérez Lorca atenda a súa reivindicación. Vito Quiles tamén viaxou a Galicia e a Zaragoza con billetes de AVE fraudulentos. Pois, como sempre, metidos no que non teñen que estar, vale? Son uns corruptos, vale? A xente corrupta o que fai isto. Pero mirade unha cousa, vale? Nestes telediarios, eu, polo menos, aquí creo que no diario non miramos a manifestación de Vigo, pero estamos mirando de Valencia. Non miramos tampouco, o sea, non miramos na primeira a de Vigo, pero sí que miramos a de Valencia, a de Sanidade Pública, polo tanto... Vamos, mira estes dous titulares. Trump asegura que ele e Xi Jinping teñen unha opinión moi similar sobre Irán. China afirma que a guerra non debería haber ocurrido. Esa miramos moitas veces por parte de China denunciar os actos que está levando a cabo Estados Unidos. Por lo tanto, eu non me fiaría moito do que di Donald Trump, vale? Última parada en Pekín, Zhongnanhai, el recinto infranqueable de 1 millón de metros cuadrados que alberga a la cúpula del Partido Comunista y del gobierno chino. Para romper el hielo, última parada en Pekín, Zhongnanhai, el recinto infranqueable de 1 millón de metros cuadrados que alberga a la cúpula del Partido Comunista y del gobierno chino. Para romper el hielo, Xi Jinping guía a Donald Trump por el jardín imperial Jinggu y presume de uno de los hermosos legados de China, sus árboles centenarios. Trump se pregunta, ¿viven tanto tiempo? Y Xi añade ufano, también tenemos árboles milenarios. Zhongnanhai es un lugar exclusivo. Trump lo sabe y le pregunta cuántos líderes han estado aquí. Xi, cauto, nombra a Putin, pero en 2014 también estuvo Barack Obama. Charlaron más de 4 horas y fue un símbolo de acercamiento. Trump ha admirado las rosas del jardín y Xi le ha regalado semillas para su finca. El presidente chino invita a tomar un té, aunque vemos que Trump es el único sin taza. Y los dos hacen balance. Hemos establecido una nueva relación entre los dos países, constructiva, estratégica y estable, concluye Xi. Ha sido una visita increíble. Hemos hecho algunos acuerdos comerciales fantásticos, se felicita Trump, que asegura que China se compromete a comprar aviones Boeing, petróleo y soja a Estados Unidos. En una visita plagada de gestos, Xi Jinping saludó a Marco Rubio, el único secretario de Estado sancionado por China que ha visitado Pekín. Pois parece que foi unha reunión
vale, na que deixaron de lado pois absolutamente todas estas cousas, vale, se tocaron algún tipo de interés que poideran ter en común ou que tiveran en contra, pois non o tocaron e limitáronse pois a cerrar unha serie de acordos comerciais que non afecten de todo pois a todo isto, vale. O encontro das dúas potencias mundiais máis tal, de feito China creo que é a primeira, non vamos a ver pois ningún tipo de disputa, vale? As accións de Estados Unidos o que amosan é precisamente como está intentando librar unha guerra económica contra China, Rusia e todo isto, e o que podemos ver tamén hai pouco foi unha reunión que tamén fala pois de certos acercamentos, de certa alianza entre Rusia, que eso podemos miralo xa, que Rusia apoiouse moito en China por parte das sancións, e incluso Corea do Norte, vale? No último que miramos. E sinceramente, pois unha opinión similar sobre Irán, dudo moito que China este de acordo con que Estados Unidos haya intentado tomar o control de Irán, Israel, de por sí, para facerse co control do petróleo mundial, vale, coa explotación máis grande do mundo, que afecta directamente ao principal proveedor chino. Deixamos todo isto de lado e pois temos todas estas declaracións públicas, vale, o que pase de portas para dentro, pois nós xa non nos enteramos e obviamente pois non. Pero o que sí que podemos ver é que existe unha cordialidade, vale, unha forma de ser por parte do representante chino, de Xi Jinping, e podemos miralo na cara, vale, esa forma de ser, vale, esa forma de estar, esa educación, vale, ese tal, o sea, esa educación, esa cordialidade que presenta, vale, sobre todo pois a hora de recibir a un invitado de fora e todo isto, porque ali hai unha serie de protocolos tamén que forman parte da educación da zona, vale, que tamén son pois moi que se presentan así de cara pois aos visitantes. Por lo tanto, seguramente non quixera pois entrar en ningún conflicto e tocar ningún tema pois que poidera afectar pois a este tema. Aparte que parece que é unha cousa que el pode plantexar a súa opinión e deixar ben claro que por aí non van pasar, e a hora de negociar, etc. Sentimos o mesmo, verdade? Queremos que isto termine. Pero a Trump, polo interese que lle ten de cara ao que está facendo coa economía mundial e coa economía do seu país, que seguramente sexan os que lle están apretando as... E nada, ese é o titular do día, aínda que xa levamos unha hora e tocamos máis ou menos o tal, así que... bueno, mira, aquí sí que o comentan, pero máis no tema de Galicia, vale? O sector do metal de Pontevedra volve á calle na súa terceira xornada de folga na víspera dunha reunión coa patronal. Eu creo que xa o deixamos todo ben escrito. Noticias do Sáhara hoxe, vale? Tindouf, Memoria Saharaui e presión sobre os activistas. Hoxe, 15 de maio de 2026, a actualidade do Sáhara Occidental volve a mostrar un conflicto que segue desarrollándose moito máis alá dos discursos diplomáticos oficiais. As noticias das últimas horas xiran en torno á presión sobre os activistas saharauis, o peso simbólico e político de campamentos de Tindouf, a memoria das generacións nacidas no exilio e o debate crecente sobre os dereitos humanos, a autodeterminación e recursos naturais. Mentres Marruecos mantén unha súa estrategia de control sobre os territorios ocupados, distintas iniciativas políticas, culturales e sociais volven a situar a cuestión saharaui en espacios internacionais dende América Latina hasta Europa. Por que Marruecos teme tanto a presencia de saharauis en Tindouf? A retención dun activista saharaui tras regresar dos campamentos volve a poñer o foco sobre a sensibilidade política que rodea calquer vínculo entre os saharauis dos territorios ocupados e a realidade de Tindouf. Naceron despois do Alto Lume e hoxe siguen atrapados no mismo conflicto. Bueno, como sempre, vale? Que necesitamos que se involucre a comunidade internacional para que o pobo saharaui teña autodeterminación, vale? O que, como sempre, como xa miramos no principio, existe un racismo, vale, institucional, un racismo estructural e obviamente unha gran parte da sociedade é racista e importalle
un pemento que lle pasa aos saharauis, vale? O Sáhara Occidental, etcétera, etcétera. O a realidade é precisamente sair á calle por todo, vale? E ser conscientes do que hai que cambiar. Esa é a realidade de todo. Arabia Saudí condena repetidas prácticas provocativas. A ocupación asalta a cidade de Java, o sur de Jenin. Mártires feridos no campamento de Nusretrat no centro da Franxa de Gaza. 8 heridos, a maioría deles nenos, nos ataques contra a ocupación da Franxa de Gaza. 72.744 mártires como resultado da agresión da ocupación en Gaza. A realidade de Gaza cada día que pasa, vale? A Organización de Cooperación Islámica condena o asalto á mezquita de Al-Aqsa por parte do ministro extremista Ben-Gvir. O ministro este, precisamente o que quere aprobar, celebrou cunha botella de champán e dicindo que soñaba con poder colgar, vale? Cunha soga nos palestinos. De feito, está por aquí o vídeo. Son monstruos. El ministro israelí Itamar Ben-Gvir celebra su cumpleaños. No con un discurso, no con una bandera, con una tarta. Una tarta con el dibujo de una soga. Hace apenas unas semanas, a finales de marzo de 2026, la Knesset aprobó una reforma legal que introduce la pena de muerte por ahorcamiento y en secreto para ciudadanos palestinos. Solo para palestinos. Y mientras se legisla sobre la muerte, se celebra. Con velas, con sonrisas, con una soga dibujada en azúcar. Solo psicópatas pueden celebrar algo así de esta manera. Pois este era o tipo que están dicindo, vale, este é o ministro de Defensa de Israel, Ben-Gvir, levanta a bandeira israelí en Al-Aqsa, 1.336 colonos asaltan os patios da mezquita. Este é o tipo de persoa que está no goberno de Israel legislando para acabar coa vida dos palestinos. Eso é a realidade que temos que mirar, vale? A Organización de Cooperación Islámica condena o asalto á mezquita de Al-Aqsa por parte do ministro extremista Ben-Gvir, vale? O que ten que pasar é que estas persoas non poden estar libres, vale? Estas persoas hai que detenelas, hai que detelas, e hai que leválas a cárcel, vale? Que se pudran alá porque esta xente levou a cabo unha serie de medidas, unha serie de políticas, levou a cabo unha serie de accións que se consideran crimes contra a humanidade e acabaron con moitísimas vidas, vale? Esta xente non está capacitada para rexir ningún país e moito menos pois para estar libre por aí e seguindo exercendo toda esa violencia. Aquí é o titular en Gaza, vale? Ben-Gvir asalta Al-Aqsa e levanta a bandeira da ocupación. Podemos ver eso, vale? Como están totalmente cegados, absortos da realidade, vale? A realidade é que son seres humanos, son persoas, non saben, vale? Moitos deles non teñen absolutamente ningún tipo de responsabilidade con todo o que está pasando. E o que hai que ter en conta é que o único que pasa é que se está vulnerando a calidade de vida, se está vulnerando as vidas, se están matando xente que non teñen absolutamente nada que ver con isto, vale? Pero eles siguen matando indiscriminadamente. O mal resultado da cumbre en China devolve a Trump a realidade. Tras suscitar grandes expectativas antes do seu viaxe a Pekín, o presidente estadounidense se márchase con pouco que mostrar, decepcionando os inversores e puntos clave como Irán e Taiwán. China non cedeu terreno. Pois iso é o que digo, vale? A actitude de cara a Xi Jinping pois a mostra unha persona moi distinta, vale? Moi seria de cara a este tipo de cousas, e a él podemos mirar unha persoa que é todo o contrario, vale? Bravucona, que vai intentar saírse coa súa, despois fardar deso públicamente como aquén que manipulou, etcétera, etcétera. Cumbre Trump-Xi Jinping e Estados Unidos. China e Estados Unidos non están de acordo no que acordaron, pero vamos a ver sempre pois unha educación, un bo trato, un bo recibimento por parte de Xi Jinping, vale? Cousa pois que el non fixo. De feito podemos ver como xa houbo varias persoas que foron a Casa Blanca, vale? E precisamente foron dali humilladas. Un deles, pois, o de Ucrania, vale? Zelensky, no que dixeronlle de todo, prácticamente, pois que era un impresentable por presentarse sen un traxe na Casa Blanca, vale? Ese tipo de cousas pode decir moito, pois, do tipo de anfitrión que é Donald Trump e do tipo de anfitrión que é Xi Jinping. Vale, vamos con violencia de xénero, xa. Sí, teño pendente aínda mirar o podcast, vale? Non o mirei, ao final, a verdade é que ten unha pintaza e quero miralo, vale? Porque ten, a verdade é que presenta un moi interesante todo,
e a ver se os coito hoxe porque presenta unha realidade moi... O impacto do dar gomas nos adolescentes. Un xénero en auxe que idealiza relacións de sumisión e violencia. O noso podcast, Cassandra News, unha entrevista imprescindible coa investigadora Carmen Ruiz Repull, vale? O risco de dar gomas baixo lupa dunha experta. Por que se fala tanto deste xénero literario en redes? Carmen Ruiz Repullo séntase con Graciela Atencio para desgranar a realidade hoxe e o impacto destes contidos das adolescentes, vale? Eso a mí parece moi importante porque miralo, vale? Porque forma parte desa educación que ao final fai blanquear toda esa violencia que se exerce contra as mulleres, vale? Esa forma que teñen as mulleres pois de normalizar toda esa violencia que se exerce contra elas e despois contra todos, vale? Reunión das dúas maiores potencias mundiais, ningunha muller sentada á mesa. Isto é unha das cousas que hicimos, vale? Preséntase moitas veces fanse políticas feministas e todo isto, pero precisamente para intentar dar unha imaxen de ser algo que en realidade non son, vale? É moi importante que romper esos teitos de cristal, vale? Para que se empecen a facer políticas feministas dende arriba para baixo e non dende abaixo para arriba, vale? Cando se fan dende abaixo para arriba podemos ver como aos de arriba importalles unha merda, vale? E non hai absolutamente ninguna muller en toda esta mesa sentada. E eso di moito, vale? Esta entrevista é, sin duda, unha das apostas máis potentes da temporada de Cassandra News. Non te quedes solo cun fragmento. O análisis completo é imprescindible para entender o presente. Escoita o episodio completo no link da nosa bio. Vale, pois están facendo, vale? Eu animo tamén a que cada un o escoite. Eu quero escoitalo tamén, falar del, vale? Traducilo tamén. Quizá, bueno, sacar as conclusións ou comentar mañan aquí pois 4 cousas que comentaron, vale, como foi do anterior. Nada, pareceme moi interesante pois estos temas que tocan, vale. Canarias, 4 anos de cárcel o violador dunha menor dun centro comercial. O fallo confírmase basándose nas probas de ADN o informe de lesións e testimonios persistentes da víctima. Vale, pois isto parece que donte non parece que hayan publicado nada hoxe. A Fiscal Superior de Andalucía, Ana Tárrago, subraya a necesidade de especialización en violencia contra a muller. É unha grave vulneración de dereitos humanos que exixe as institucións unha resposta firme, especializada e coordinada. A Fiscalía afirma que Jaime, o marido de Madalén, a asesinou de forma consciente e voluntaria pola non aceptación da ruptura do seu matrimonio porque entendía que a víctima era súa. Ese é o principal problema do maltratador cando a matan, vale? Porque entende da muller como unha posesión súa e non como un ente individual que non ten absolutamente nada que ver, a excepción o sea, a pesar do que ela elisa, vale? Unha persoa pode elixir estar con alguén, pero está elixindo voluntariamente no momento, non que non se pode traducir nunca nunha posesión, vale? De cara a outra persoa. Por lo tanto, cada persoa independente non lle pertence a ninguén, simplemente pois toma unha serie de decisións que fai que compartan xuntos certos momentos, pero eso é o que non entende o feminicida ou o maltratador, vale? Unha muller pide axuda dende un coche en marcha en Málaga mentras a súa parella conducía ebrio e agredía. Chamou a policía local e durante 10 minutos os axentes falaron co agresor para intentar tranquilizar mentre coordinaban e localizaban a localización do vehículo. A parella circulaba por Málaga capital, o home de 45 anos conducía baixo os efectos de alcohol mentras propinaba golpes e tiróns de pelo a súa parella que iba como copiloto. Ela decidiu entonces chamar o teléfono da garda de guardia de servicio de Biollén da Policía Local de Málaga e logrou manter a comunicación aberta durante 10 intensos minutos nos que os axentes trataban de calmar o agresor e coordinar a localización do vehículo. Os feitos ocurriron o pasado sábado 9 de maio e ás 9 menos cuarto, cando a vítima, que xa estaba dada de alta no sistema Biollén por episodios de malos tratos nunha relación anterior, deu a voz de alarma xa que se encontraba no interior dun vehículo mentras a súa parella conducía e agredía físicamente. Isto ven un pouco a acotación
do que dicen aquí, vale? De que ao final, pois, hai unha serie, ese dark romance, vale? E tal. Finalmente, asentes do Grupo de Investigación e Protección da Policía Local de Málaga detiveron ao individuo de 45 como presunto autor dos delitos de malos tratos no ámbito da violencia de xénero, conducir un vehículo a motor baixo as influencias de bebidas alcohólicas, se negativa a someterse a probas legalmente establecidas, se negou a realizar a proba de alcoholemia tras ser interceptado. 10 minutos de tensión. Os agentes que presentaban servicio de paisano dun vehículo camuflado lograron manter a chamada activa durante 10 minutos. Neste tempo interactuaron co agresor para intentar tranquilizarlo mentras coordinaban a localización do vehículo. Finalmente lograron interceptalo cerca do domicilio da víctima, observando como o individuo, tras deter a marcha, continuaba propinando agarróns e empuxóns á víctima mentras discutían acaloradamente. Según informa o corpo, nunha nota de prensa, os agentes ocupáronse de atender a víctima, que presentaba lesións leves na cara, e procederon á detención do agresor, que presentaba claros síntomas de encontrarse baixo a influencia de bebidas alcohólicas. O home foi trasladado a dependencias do Grupo de Investigación de Accidentes e Atestados da Policía Local de Málaga, donde se negou a realizar a proba de alcoholemia, sumándose así un novo delito ás dilixencias. Cando recollía a sintomatoloxía que presentaba un acta de síntomas externos, posteriormente foi posto a disposición xudicial. Bueno, pois polo menos ten un final non feliz, porque non é un final feliz, pero un final no que o agresor foi detido, vale? Eso creo que é o importante. Un de cada 4, os últimos datos da saúde global da OMS mostran que as mulleres siguen sufrindo violencia generalizada. Unha de cada 4 mulleres maiores de 15 anos ha sufrido violencia física ou sexual da súa parella. Unha de cada 4 maiores de 15. A Fiscalía acusa un mozo de escuadra por violar repetidamente a unha xoven con discapacidade psíquica a que enganou creando varios perfis falsos en WhatsApp. O mesmo asente está investigando por drogar a filla da súa parella anterior. Pois isto o que non é normal é que este investigado por isto e que siga sendo mozo de escuadra. Eso non ten absolutamente ningún sentido. Que asesinato a unha muller é un enorme fracaso da sociedade. Eu o asumo en primeira persona. Na redonda, o Ministerio de Igualdade convocará un comité para analizar os fallos de protección ás mulleres por violencia machista. Máis de media vida sufrindo violencia machista. Según un estudio sobre mulleres maiores de 65, o 40% das encuestadas que son vítimas de violencia machista levan máis de 40 anos sufrindo maltrato. Marcos Romero, xa condeado polo feminicidio de Paula Martín, confesa por primeira vez, admite que asesinou tamén a súa anterior parella, Sibora Gagani, cuyo cadáver invitounos a escoitar a entrevista que me fixeron en FM Radio sobre a sentencia da... invítovos sobre a explotación sexual de NNA, avance histórico en clave de dereitos humanos, e recolle a recomendación de las Nacións Unidas deste apartado, RIN Aish Salem, país pedófilo. Bueno, pois veñen falando pois de que se haya probado que non se lle pode chamar cliente a un puteiro, vale? Porque obviamente o que está facendo é pagar por violala. Almería, condena de 17 anos e 9 meses a un home por agredir e denigrar continuamente, ameazar e a violar a súa parella. O home instaurou un brutal réximen de terror e sumisión sobre a muller que sufre un grave impacto psicolóxico. Detido por introducir a forza a unha turista nunha furgoneta e violala no paseo marítimo da Palma. Acusados de prostituir a unha muller, a víctima, ahora testigo protegido, foi traída co engaño dun posto de traballo falso. Os encausados son o encargado e a administradora do prostíbulo Os Molinos. Isto xa miramos outro día, pero non por elo deixa de ter menos gravedade, vale? Hoxe venres, parece que non publicaron absolutamente nada doce, isto é todo donte. Nada, pois mañán creo que os fines de semana non solen publicar noticias, vale? Pero bueno, aproveito a ver se escoito o capítulo, e no capítulo de mañán pois o que facemos é comentar un pouquiño pois o que comentan no podcast, vale? Porque o podcast é moi importante. De feito, eu quero facer tamén dende aquí
pois, como podemos mirar, é unha páxina profesional de mulleres que teñen, pois, que están totalmente loitando, visibilizando todos os días a violencia de xénero que existe, vale? Parece moi importante, pois, escoitar nesto que están facendo, porque sin duda deixa, pois deixa resumido perfectamente cales son as violencias que xeneran, vale? Que está normalizado, como se normaliza todo isto, vale? A realidade das mulleres neste mundo, neste país, vale? E nada, o deixamos aquí por hoxe. Foi un capítulo largo, pero obviamente porque hubo moitas cousas que comentar que quedaron donte, etcétera, etcétera, e tal, vale? Mañán, pois, a ver se comentamos o podcast delas e tal. E nada, pois comentar como sempre, vale? No último espazo, quero facer hincapié en que é moi importante, pois, involucrarnos todos nas violencias machistas, vale? Nas violencias contra as mulleres e visibilizalas, sobre todo, porque obviamente son víctimas, é real a violencia que sufren, e o que non pode ser é que isto pase tan inadvertido, vale? Que a xente non se preocupe en mirar a realidade das mulleres día a día, vale? Pode morrer unha muller hoxe e ninguén se vai enterar, en cambio mañán morre un cantante e todo o mundo, pois, vai sair á calle, vai facerlle homenaxes por todas as partes, vale? Obviamente, pois, estas mulleres, por poñer un exemplo, non hai ninguén que lles faga unha homenaxe, que lles faga tal fora das súas familias, do seu entorno cercano, vale? Obviamente, pois, son mulleres que morren a mans da súa parella, vale? Por lo tanto, é moi grave. A mí pareceme moi importante recalcalo, moi importante recalcar que unha das violencias máis importantes, das peores violencias que se están xenerando contra a sociedade, porque ataca principalmente a máis da metade da poboación, vale? Porque as mulleres conforman máis do 50% da poboación mundial, e as mata, as asesina, as maltrata, as deixa totalmente a disposición do home, vale? Por lo tanto, por eso é tan importante esta loita, e por eso é tan importante non facer como se non importase. Despois, visibilizar tamén eso, vale? Que non só se trata, pois, de saio á calle cando o sindicato propón manifestación e despois me olvido, non está ben facelo, de feito aquí o decimos sempre, vale? O levamos reivindicando desde un principio, pero o que é máis importante, o que amosa unha realidade moito máis importante, que hai que involucrarnos diariamente, como levamos aquí dicindo moito tempo, vale? O principal, o objetivo principal é precisamente non olvidarnos de que vivimos nun país que foi víctima dun golpe de Estado, vale? E hai xente, vale, que deu a súa vida pola República, hai xente que está nas cunetas aínda, morta, e que é moi importante non perder o rumbo, non perder ese objetivo principal que sigue tendo que estar aí, vale? Que é o de recuperar a República e botar a monarquía, que o único que fai é recordarnos que seguimos sendo eso, vale? Producto dun golpe de Estado e dunha dictadura. Mentras eso siga así, pois nós seguiremos pensando que hai outras cousas que temos que facer, pero eso vai plantexar un cambio moi importante de cara á limpieza das institucións, vale? Xa solo que se poida cambiar políticamente, vale? Dende o Congreso dos Diputados proclamar un referéndum de autodeterminación, amosa unha realidade moi importante, que é precisamente que xa hai unha limpieza moi importante desas institucións, vale? Que ahora mismo pois son pro-monárquicas, polo tanto, pro-golpe de Estado, pro-dictadura, todo o que quedou, todos os restos que quedaron desa dictadura, vale? É pouco máis que dicir. Tamén, obviamente, un dos objetivos principais é crear unha inteligencia colectiva, vale? Que se traduza a conseguir facer das institucións a representación, vale, da clase obreira, e que eso, mentras non pase, o que indica é que eso de boquilla, pois a xente sí que fala, pero despois a maioría absoluta pois a levan partidos como o Partido Popular, como Vox, que non permite pois a xente facer todo eso, vale? Por lo tanto, de boquilla moi ben, todo eso, pero a inteligencia colectiva
a educación a esa clase traballadora que forma que é pois esa clase social ignorante, inculta, que sigue pensando que ten razón cando sigue votando pel partidismo, etcétera, etcétera, en vez de preocuparse por aprender de política, vale, deixar de lado pois todo o que sabía, porque obviamente só é fruto da manipulación que foi sufrindo durante todos estos anos, e empezar a cambiar as cousas e ser parte dese motor de cambio en vez de ser parte pois desta consunto da manipulación no que simplemente seguimos sendo rebaño en vez de seguir sendo pois unha poboación que intenta estar desperta e que ten unha inteligencia colectiva común, vale? Eso é importante. Nada, vamos a deixalo por aquí e mañán seguimos coas noticias do día, vale? Chao, que pasedes bo fin de semana.